Hoxe falamos os maios, un dos ritos de exaltación da natureza máis importantes da cultura galega. Na cultura galega, como en tantas outras, existen ritos e tradicións de exaltación dos distintos ciclos do ano, como por exemplo defuntos, Nadal, Entroido, San Xoán e os maios, que é unha exaltación do renacer da natureza despois da fin do inverno. De que non sabemos con certeza as súas orixes, distintas teorías remontannos a períodos neolíticos. Temos que ter en conta que hoxe vivimos secuestras de natureza, pero antigamente esta era fundamental para o subsistir das familias. Polo tanto, os maios era unha especie de agradecemento a esa forza regenerativa da natureza despois do período do inverno. En definitiva, os maios son unha exaltación da fertilidade e da vida vegetal. E que tipos de maios existen? Pois os maios figurados, os ramos de maio, as maias e os maios humanos. Nesta época é tradicional poñer as cestas e os ramos e flores nas portas das casas, nos coches, nas embarcacións, etc. Estes primeiros días de maio eran momentos para a exaltación do amor. Así os homes entregaban ramos e cestas ás mulleres que desexaban. Deixábanllos tamén nos balcóns, cantábanse coplas amorosas, etc. Tal e como aconteceu con outras crenzas e ritos, tamén os maios e este tipo de prácticas foron perseguidas pola religión cristiá, xa que non as consideraban parte da súa filosofía e das súas doutrinas.